era un novo modo de facer poesía, unha poesía moito máis tensa, moito máis visual, xestual, e baseada nos valores fónicos, non? Aí está precisamente a cousa del, certa pelexa continua coas palabras ata facelas encadrarse dentro dun esquema que eu a mellor non tiña nin sequera conscientemente, pero que era un esquema diferente de calquera outro esquema que se usara para enmarcar as palabras. É unha poesía tremendamente auténtica porque sae dunha actitude diante das cousas novas. Era un poeta como a Pondal, era un poeta da tensión das palabras. As palabras non cadraban ben, non cadraban naturalmente, cadraban porque as facía cadrar. Era un traballo moito máis lento, moito máis difícil, moito máis tenso que o de escribir un poema que sae así como a quen bebe un vaso de auga. Non, non, non. É un proceso. Eu vía a Novoneira nunca deixar os poemas, sempre en Novoneira estaba reelaborando os poemas. No tempo que o tratei, sempre andaba lle dando voltas, tiñaos na memoria, e oxe quitaballes unha palabra, e daqui a un mes tiña dúas palabras máis por outro lado, entón o poema íbase construindo moi lentamente e moi dificultosamente. É dicir, ao principio, realmente, nos Eidos, no primeiro libro dos Eidos, hai unha poesía moi simple, unha poesía que, por certo, non ten nada que ver con Noriega Varela, nin con cousas desas, non? Que é unha poesía totalmente diferente, non? Pero é unha poesía, sí, simple, é unha poesía que ten o mellor que ver, non sei se daquera os lera, cos haiku xaponeses ou con estes modos de poesía aparentemente minimalista, non? Pero despois non, é dicir, despois é unha poesía, o propio Ferrín o di, non? É unha poesía que se vai facendo máis complexa, que se vai facendo máis longa, entón aparecen poemas que valen un libro, é dicir, poemas como Vietnam Canto, que é un poema complexo, ou poemas como A Letanía de Galicia, que é un poema complexo, ou poemas como O Romance de Manuel de Rivadavia, que non é un poema complexo, pero que parece que ten en sí toda a literatura occidental en linguas vulgares, non? Non sempre foi igual a sí mesmo, nin en todos os poemas son iguales a sí mesmos. Hai poemas que son, ao mellor, un só verso, ou un par de versos que definen sentimentalmente, definen dun xeito perfecto unha situación, unha emoción, unha simple emoción, e hai outros poemas que son realmente moito máis complexos, deses tres, e algúns outros máis, ao fin e ao cabo, Novoneira non é un poeta de moita obra, bueno, nin de tan pouca, non? Pero a súa actitude diante do poema, diante dun poema, é unha actitude única. É dicir, Novoneira, eu penso nun libro de poemas cando escribía os Eidos, pero a partir de aí deixou de pensar en libros de poemas, e pasou a pensar única e exclusivamente en poemas, é dicir, no objeto. Novoneira non, Novoneira deixa o topónimo máis ben só, é dicir, a súa propia sonoridade metida no poema parece xustificarse a si mesma, mentre que en Pondal, ainda que tamén a súa sonoridade é moi evocadora, está dentro dun esquema máis discursivo, non? Discursivo, non? Cando, poema, cando Novoneira introduce os topónimos é cando menos discursivo é, porque non define nunca o topónimo, nin lle me parece, tampouco non o pon en relación, bueno, ás veces sí o pon en relación con a persoa, pero non o pon en relación con todo ese construto ideolóxico mítico de Pondal. Non? Viu sempre en poeta como a Pondal. Pondal era un poeta obsesivo, sempre estaba pensando como poeta, non pensaba noutra cousa. Novoneira, bueno, tamén pensaba noutras cousas veces, pero tiña a poesía como centro da súa vida, centro absoluto da súa vida, non? Ainda que foi un home, un bon pai, un bon cidadán, non? Ele era un poeta obsesivo, non? Como nunca conhecín outro tan obsesivo. Novoneira estaba máis metido, digamos, na literatura moderna, non? En a concepción moderna da literatura. Entón, claro, a xenialidade de María Mariño, que estaba metida, que estaba coutada por un credo estético absolutamente recuado e periclitado,
sentiuse libre porque Novoneira coñecía outras formas de literatura, sabía que non todo eran sonetos ou suspirillos xermánicos ou xeito de Becker, non? Entonces, a xenialidade de María Mariño viuse libre. Entonces foi cando escribiu eses poemas soberbios, roucos e imperfectos, conmovedores de palabra no tempo, dos que foron saindo despois, non? Esa é a intervención de Novoneira na obra de María Mariño, que é moi importante, pero ollo, tamén hai unha intervención e unha influencia de María Mariño na obra de Novoneira. Unha cousa son os eidos, que escribiu antes de, digamos, a interrelación con María Mariño, e outra cousa xa son moitos poemas das Elexías do Caurel, non digamos os poemas posteriores, non? É dicir, hai tamén María Mariño influindo en Novoneira, non? Evidentemente, dos dous, Novoneira máis grande, non? A min, sin dúbida, sí, pero a relación non é só unha dirección. O magisterio, sí. É dicir, evidentemente, Novoneira podía ser mestre de María Mariño, pero María Mariño, que non podería ser mestre de Novoneira nese sentido, no sentido de ensinar, si ou podía ser no sentido de influir. É que están ao tanto de todo, non? Tiñan unha cultura literaria e unha cultura histórica e unha cultura artística, francamente, dun nivel casi incomprensible na época da súa formación, non? Decir, na época dos anos 40 e moitos, 50, unha España fea, horrible, cerrada a cal e canto e metida en na barbarie da reacción, tamén da reacción estética. Sin embargo, esta xente estaba ben instalada na súa Europa, non? No seu mundo. As xeracións novas tenden a matar ao pai, a enterrar os seus pais en cal, ou a facerlle a concentración parcelaria no sei do seu xeno, pero eles son callados. O que ele facía era diferente do que facía a maior parte dos poetas. Era poñer os poemas, non só dicilos ben, senón dicilos con co xesto, coa expresión da voz, coa cara, coa luz mesmo. E iso importaba. Realmente os poemas ditos por el estremecían, pero é que os poemas del ditos por outro, que os diga medianamente ben, tamén estremecen. Non? Cando componía, el componía recitando. É dicir, el non componía sobre o papel, que o papel usase outra cousa, pero quero dicir que el xesticulaba e rosmaba o poema xa cando estaba facendo, non? Senón non podía facer, é dicir, algún que lle vin compoñer, non? Pero senón non podía facer así, non podía facer os poemas así. Ele estaba representando os poemas mesmo cando os compoñía, e iso notábase no seu recitado, pero é igual, é dicir, o poema mantén en sí, a Letanía de Galicia mantén o seu son en sí, está claro o seu son, ten que ser así, ten que soar dunha determinada maneira. Bueno, hai unhas límites, digamos, en os cales pode variar, pero a Letanía de Galicia ten un son determinado, ou o Romance de Manuel de Rivadavia ten un son determinado, e calquera poema dos Eidos, ou casi todos os poemas dos Eidos, teñen tamén un son determinado. Novoneira é un poeta vivo, é un poeta que está aí, que ten unha potencia moi grande, tanto como poeta lírico, como poeta cívico, non? Como poeta cívico, que é tamén poeta lírico, naturalmente, non? Hai algún tópico que desfacer con respecto a Novoneira? Non, o que hai que facer é leválo aos institutos, ás prazas, ás sociedades, ás rúas, recitálo. Novoneira é un poeta que se explica a si propio, nin sequera fai falta estudálo moito. Simplemente con recitálo e con lelo, Novoneira xa funciona, xa está aí. Tremendamente vivo, é un poeta que está escribindo agora, e ademais está nos valendo. Porque, a súa poesía cívica, neste momento, que non andamos precisamente navegando en prosperidades, pois é unha poesía que nos vai unir, que nos vai xuntar, que nos vai
mobilizar, entre outras cousas, na defensa da lingua, non? Que o gran problema que temos nestes intres. Non? Xa foi grande desde que publicou Seidos, e xa desde os Seidos se sería que era realmente un dos. Pero xe, na maneira, un dos sete ou oito grandes poetas da historia da nosa poesía. Non? É unha poesía que empezou con Rosalía Curros e Condado, non? E que continuou con Manuel Antón. Non? E aquí hai un Junqueiro, un Méndez Ferrín. Non? Na maneira está o carón deles.